Unha ampla representación da Federación de Asociacións de Veciños Lucus Augusti asistiu este venres no Pazo de San Marcos a sinatura dun novo acordo ca Deputación. En concreto, o presidente provincial José Tomé e o máximo responsable do colectivo veciñal Jesús Vázquez firmaron un convenio polo que a institución achega 18.000 euros para a celebración do Día do Veciño deste ano. Tomé Roca afirmou que a Federación Veciñal é un dos principais eixos de desenvolvemento e vertebración da provincia e subliñou a importancia de fortalecer os lazos entre as administracións e o tecido asociativo para continuar promovendo o benestar e a calidade de vida da veciñanza. Pola súa banda, o presidente da Federación, Lucus Augusti, agradeceu a colaboración da Deputación. Afirmou que grazas á súa contribución poderán seguir adiante con citas tan importantes como a do Día do Veciño, unha xornada de festa de reivindicacións que reúne a unhas 5.000 persoas cada ano en Lugo. A Federación Veciñal de Lugo representa máis de 20.000 socios agrupados en preto de 300 asociacións de veciños e veciñas de toda a provincia.